Na parroquia vilalbesa de Bartolomé de Insua regresaron ao pasado para recrear un dos traballos máis tradicionais da chaira, a tasca do liño. E dirán algúns, que é isto? É o momento en que se lle saca a fibra ao liño. Hai que amazotar para acabar de partir a aresta e logo despois pasarlle a estriga ás mulleres para que acaben de limpar no banco tescón. No inverno, desde que se acababan de facer as labouras do campo, pois era cando se facía a tasca, despois de sementar o trigo, máis ben, porque despois, durante todo o inverno, era cando fiaban para na primavera clarear. Tascaban fundamentalmente mulleres e podían facelo durante longas horas no inverno. Mentres traballaban o liño, falaban e cantaban. Destes encontros saían típicas regueifas como esta. Por iso meu carro canta, canta o seu eixo tamén, que a enseñada de mi espanta. Todos implicábanse nestas labouras. Se a tasca era na miña casa, pois viñan todos os veciños e máis tamén as familiares. As mulleres rurais de San Bartolomeu de Insua poñen cada ano en escena esta tasca para que uns coñezan esta tradición Unha preciosidade. e outros non a esquezan. Eu son galega, pero vivo en Granada. Recordo isto de cando era pequena no Valdomao. Recordo a festa nesta da tasca, do liño, da fiadeira, e todo isto foi volver moitos anos atrás. 10 anos desta cita, 10 anos divulgando unha actividade económica no rural que foi clave para esta comarca, recuperando pasado e vestimentas. Isto chaman unha tuquilla. Isto tamén a fixamos nosotros de lado ovella, das nosas ovellas, Grazas ao esforzo destas mulleres que, con apoio de institucións como a Deputación, fan posible cada ano que Insua regale a súa historia. Durante toda a xornada houbo tamén demostracións das asociacións de mulleres de Cabanas da Coruña e de Bolboreta Fiandeira de Lugo, ademais de actuacións como a do cantautor galego Tino Vaz.